flores arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maia. porque todos agardan por ti. A abella Maia aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. Non marches, Maia. Ale, toca erguerse e ir enche o bandulliño. Quieto aí. Dimo o contrasinal. O contrasinal non o sei, pero teño que falar coa raíña Cristina VI, por un asunto urxente, o meu salvoconduto. Daquela pode pasar. Grazas. Acórdache cal era o contrasinal de hoxe? 1, 2, 3, zapatiño inglés. Non, home, ese era o de onte. Coiro. Ainda teño sono, pero despois se cadra. Dispensa, mociño. E logo que foi? Saberás chegar ao Salón Real. Claro que sei, veña comigo. E colle Maia e dime, como se pasa? A min, o primeiro ministro. É intolerable. Ai, pois eu diría yo mesmiño. Non pode ser que fagas inspección sorpresa cando as abellas están dormindo e que aínda por riba lles berre. Ten que reducir o número de inspeccións, primeiro ministro. Héctor, o emisario. Os meus respectos, majestade. Veño da colmea do Piñeiro para lles facer chegar unha información que atangue a Maia. A Maia. En efecto, duns anos para aquí a nosa colmea ofrece formación regrada para educar a elite apiaria do mañá. Os mellores alumnos aspiran a ser embaixadores, ministros ou mesmo raíñas. E que pinta Maia no asunto ese? É unha abella sobranceira, afouta e porfiada que ten moita sona polos montes todos da Bisbarra. Por iso nos pracería que estudase na nosa colmea. Como? Que novas tan boas, son maravillosas. Que dicides, majestade? Debo partir cando o sol acade o seu cénit, con ela ou sen ela, e xa que logo precisaría unha resposta axiña. Oh, conte con que acerte. É unha oportunidade única, con certeza, mais é Maia a que ten a última palabra. Willy, vaime buscar a Maia e dille que veña para aquí ben lixeira. De acordo, xa yo digo agora. Cache na tose. Vai a desgraza. As abelliñas que espelidas son recollen o néctar con moito tesón, atoserán con moito afán. Maia! Willy, moi cedo te erguiches. Sí, e teñoche que contar unha cousa que é moi importante. Ai, sí? Pois logo contama. A ver, eu viña para che dicir que hoxe non hai clase porque a señorita Cassandra Seica está enferma. Ai, sí? Pois que raro que ben que estaba onte. Xusto hoxe que nos quería levar ao campo das papoulas para vermos o proceso de polinización. Sí, ben o sei, que peniña. Pero ven comigo que seguro que te pomos con quen xogar. Veña, vouche botar a de 3. 1, 2, 3. Au! Tiñas que contar ata 3. E contei 1, 2, 3 e paseixa. Non, pasachesma cando aínda non acabaras de dicir 3. Que mentira! Hola, rapaces, hoxe non temos clase. A que queredes xogar? Pois, menos a semento que queiras. Entón di ti o xogo? A sacochos. Por mí sí. Bárbaro, escollo eu quen sacocha nesta primeira partida. Niño, niño, pau de espiño, leva as vacas polo camiño, sen cordión, entre caliña e saia capón, tocouche. Acochaste ti do resto, Maia. Veña logo. Serás trampulleiro, que me tocaba a min? Fixeno adrede para falar con vos, cos en Maia adiante. Chegou hoxe a colmea un mensaxeiro que quere levar a Maia moi lonxe desta pradería. Que dis? Pois eu non quero que marche. O mensaxeiro baixe a mediodía, así que o que temos que evitar é que Maia se achega a colmea durante todo este tempo, estamos? Vale. E como facemos? Xa sei, podemos enredar para que bote máis tempo metida no acocho. Pois claro. Ale, que boa cocho.
Isto é intolerable, pero onde vai Maia? Pero tamén non quero Silencio, pasar Ah, rapaces. señorita Cassandra. A raíña quere falar con Maia e pedinlle a Willy que fora por ela. A Willy, pois non o vin esta mañá e non vin a Maia tampouco. Como di? Ai, pero que catástrofe. Temos que conseguir encontrar a Maia antes do mediodía. Dixenlles que íamos facer unha excursión, se cadra xa están agardando por nós no campo das papoulas. Tan pronto como a vexa, mando a vir dereita para aquí. Agradézollo moito. Mirade, esa nube dali parece unha mazá. A min pareceme unha boliña de esterco. Ou un grande pole. Que? Imos buscar a Maia? Tampouco é cousa de que agora empeza a sospeitar. Veña, poñémonos os tres a buscar por ela e o que encontre manda a vir para aquí. Maia! Willy! Non están moi raros, se me fai. Maia non perde nunca unha excursión. Quere que nos poñamos a buscalos? Non, que nos levaría moito tempo e se cadra xa están a chegar. Empezamos coa clase. Zap, cólleme unha manchea de pole desa papoula para explicarvos a polinización. Sí, señorita Cassandra. Ai, Maia! Ti que faz aquí? Estaba macochando, pero é logo hoxe hai clase. Díxome Willy que estaba enferma. Eu? Se estou como un buxo. Quen sabe por que che diría Willy tal cousa? Non o sei, pero despois voullo preguntar. Desculpe pola confusión e por chegarlle tarde. Déxame quedar na excursión. Non, tes que ir para a colmea, que a raíña e mailo ministro sei que queren falar contigo. Ah, grazas. Veña, nós seguimos. Imos apañar o pole e despois falamos de como é o proceso. Maia! Maia! Onde estás? Maia! Hã? Encontreite! Non podo xogar, é que teño que ir falar coa raíña. Ah, non! Non, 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 non. Sí, non sei que me quererá, pero teño que ir. Xa, pero tes que vir antes onda ben, que quedou preso. Quedou preso? Non sei que está pasando hoxe. Antes Willy dixome unha trola da señorita Cassandra. Ai, é que leva un día bastante complicadiño e para máis vai ben e queda preso na cuncha de Shelby. E a bola tamén lle quedou presa. Parece moi raro, pero é certo. Veña, ven comigo. Señorita Cassandra. Ide indo para a clase. Dígame, primeiro ministro. E logo non viron a Maia? Vin, deillo recado da súa parte, entón non volveu. Non, isto é intolerable. Axiña a ser mediodía, máis me vale ir eu por ela. Que pasou? Onde está Shelby? A ver... Ah, Maia, encontroute Barry. Ben, ti non quedares preso na concha de Shelby canda a túa bola. Como te deche estafado? Non, si, pois a verdade é que saín como puiden. Que estades facendo? Deixade de contarme mentiras. Xa está ben, non aturo máis contos. Vou ir ao pé da raíña agora mesmo. Non, Maia, espera. Maia! Non nos marches, por favor. Fallamos ya, Willy. Fallámoslle. Vístela, eu busqueina, pero non a atopei por ningures. Maia, xa eran horas. Está buscando por min. Estou. E como és tan charabiscas, levoume toda a mañá a toparte. A colmea. Sí. Fixemos canto puidemos para que non fora, pero... Que che parece, Maia? Que dis? Esta é unha oportunidade única, non sei que lle pensas. Ministro! Maia, únicamente ti decides se queres cursar ou non esta formación na colmea do Piñeiro. Agardarei na laxe ata mediodía e despois partirei contigo ou sen ti. Grazas, teño que pensar. Maia! Maia, tesme que escoitar, por favor. Enganáchesme, Willy. Non sei por que non me dixeches que me andaban buscando, pero non me gustou nada. Os amigos non fan isto. Agora xa me queda claro que teño que marchar. Vou preparar as miñas cousas. Adeus. Pero, Maia... Maia! Ai, escoítame, anda. Maia, estou ocupada.
ocupada. Atende. Xa sei que estás anoxada e que vas marchar, pero queríache dicir que se te enganei non foi porque te quixera prexudicar. É que quería evitar, custara o que custara, que nos separáramos. E non pasar moi mal na colmea sen ti. Foi por iso. Maia, por favor, non me deixes. Meus amigos, grazas por virdes ata aquí para vos despedir de min. Crecín nesta pradería e aquí aprendín moito de todos vós. Pasei non moi ben, fun moi feliz, pero espérame unha vida nova noutra pradería. Seguro que vou ter moitas saudades. Estoume poñendo moi triste. Mellor marcho. Amigos novos moi bons. Vou vos botar a todos en falta, diso estou ben segura, quero vos. Nós tamén te imos extrañar, Maia, teno por seguro. Grazas, maxestade. É nos hora de ir marchando. Maia, faz aí un sitiño para min. Fago. Ponte á miña beira. Entón non vas para outra colmea? Non. Que estabas a facer? Estaba a mirar para as formas das nubes. Mira, aquelas dúas dali imitannos moito. Amiguiños para sempre.